A venda de peixe no Barbanza mantense co bo ritmo. O verán foi unha boa tempada na que destacou a alta demanda de sardiña e peixe azul. A venda de peixe na comarca segue forte, coa alicente dunha lixeira baixada nos prezos. O verán considerouse unha boa tempada nos mercados e coa presenza dos turistas, pero o cambio estival non freou as vendas activas. Bueno, a verdade é que nos estamos vendendo ben, agora unha pequena baixada de precios e iso tamén se nota. No verán, pois sempre o produto sempre está un pouco máis caro e bueno, ao mellor a xente de aquí non compra tanto, compran máis os turistas. E agora, bueno, nós estamos, a verdade, que vendendo ben, o tempo axuda, anda hai algún turista que ven no mes de setiembre, entón fomos traballando bastante ben. Unha das vendas máis destacadas é a da sardiña. Este produto actualmente está sendo escaso, pero durante meses foi dos que máis se vendía nas propias pescaderías. Bueno, nós fomos vendendo ben e nós seguímola vendendo. Hoxe non a temos especialmente polo tempo, porque fixo bastante vento, entón non a tuvemos, pero tuvémola todo o verán e hasta agora tuvémola sempre, todos os días, e véndese ben. Así mesmo, a vendedora afirma algo sen dúbida: o peixe azul é o máis demandado entre a xente que vende fora e a propia veciñanza, algo que quedou demostrado durante o verán. A ver, no verán véndese moito aquí peixe azul, máis que nada polo tema da sar, pero bueno, todo o peixe se moveu bastante ben e sobre todo porque, bueno, a xente de fora si valora moito o noso produto porque eles non teñen nin estes precios nin esta calidade de produto, entonces no verán cando veñen, pois aproveitan pois para comer e degustar peixes daqui das Rías Baixas. O xurelo, porén, resulta ser un produto máis caro e con menos saída entre os residentes locais debido ao seu prezo. A ver, o xurelo a veces está un poquinho caro e a xente de aquí costalle entrar nestes precios, non? O xurelo a 14, 15 euros, pero bueno, no verán é verdade que tampouco estuvo tan caro, baixou un pouco os precios, nós tivemos o xurel grande a 10 euros, 8 euros, máximo 12 euros. A boa calidade e a demanda de peixe no Barbanza mantén o comercio vivo, tanto para os veciños como para os turistas.